Pontevedra é a provincia galega onde se rexistra o maior número de residentes e persoal afectado polo COVID-19. Por iso, a Federación de Servizos Públicos de UGT pide que se tome medidas urxentes en todas as residencias de maiores, así como tamén nos centros de menores e de persoas discapacitadas. Desde a FSP UGT de Pontevedra requerimos ás autoridades sanitarias e á Consellería de Política Social que en todos os centros públicos e privados que de forma urxente e contundente se proceda á realización do test de contraste da infección a todo o persoal, traballadores e traballadoras, así como a todos os residentes. A fin de que? Pois a fin de tomar as medidas necesarias para aillar a todas aquelas persoas que sexan ou necesiten ese illamento, así tamén como control da pandemia do COVID-19. A Federación de Servizos Públicos pide que se dé prioridade aos colectivos máis vulnerables e, polo tanto, que se lles dote do material de protección necesario para previr os contaxios. Estamos a ver que, como a Administración non é capaz de dotar aos centros cos EPIs e con medidas de protección necesarias, estamos vendo que a imaginación das traballadoras e dos traballadores pois é bastante, digamos, grande para eles mesmos poder aislarse entre comillas, utilizando bolsas de basura ou bolsas de fruta tanto nos pés, non así nas mans, porque guantes sí que hai, pero non eses sistemas de illamento como decimos, incluso a veces as utilizan na cabeza. O sindicato diríxese tamén aos directores dos centros e asegura que non está a haber unha equidade nas quendas do persoal. Se están a realizar discriminacións entre o personal traballador. Nos consta que hai persoas que están tendo que traballar todos os fins de semana e outros libran case todos. Eso non pode ser, nin cos que veñen de reforzo, nin cos que xa están. Temos que entender que ou igualamos forzas e horarios de traballo e días de traballo, ou senón non somos capaces de sair adiante, porque os traballadores acaban, de xeito literal, reventados. Juan Manuel Oureiro denuncia a opacidade que está a asistir nas residencias da nosa comunidade e, por iso, fai fincapé na importancia de que exista un sistema de información diario entre os centros e as familias dos residentes.